Aínda que o día era especialmente gris, o certo é que un claro de esperanza abriuse para os emigrantes retornados. Nas negociacións para formar goberno, tanto BNG como Esquerda Unida exixirán a modificación das condicións fiscais para este colectivo, tanto no límite como na porcentaxe de IRPF. Levamos 6 anos, vai vindo menos xente, unhas veces veñen outras veces veñen outros. Agora temos un pouco de esperanza porque, bueno, unha das condicións que puxo tanto o Bloque como Esquerda Unida e Yolanda, foi que falamos, que habían de mirar por revisar a Lei 35/2006 e, bueno, temos un pouco de esperanza que, se se forma goberno, pois podamos negociar as condicións en que se está tratando os emigrantes retornados, porque se están pagando máis do que paga un que nunca salira de España polas súas pensións, e iso non hai dereito. A espera de ver como evolucionan os pactos de cara á formación dun goberno de esquerdas en Madrid, os retornados seguirán activos e na rúa. O próximo mes non convocarán manifestación por coincidir con Nadal, aínda que si manterán a xuntanza mensual para dar conta das novidades a todos os afectados.